Que tal, como están? Benvidos. Hoxe imos falar do Santiago Futsal, que este venres no Multiusos de Sar retoma por fin a competición despois de case un mes de parón na Liga por mor da disputa do Europeo de Seleccións, un torneo que, por certo, gañou Italia nunha final disputada contra Rusia, pero imos ao Santiago Futsal, hoxe acompáñanos un dos seus xogadores, David Pazos. Que tal, David? Benvido. Dicimos este parón que sufreu a Liga, non sei como retomastes o traballo. Viñades xa un pouco desconectados, porque hai que dicir que tivestes unha semaniña de vacacións totais e logo agora iniciades esta terceira semana xa con adestramentos. Sí, despois dunha semana, como ben dís, de descanso, que veu bastante ben, un pouco para romper esa dinámica mala de resultados que levábamos, para cargar un pouco as pilas e afrontar o que queda de temporada pois da mellor forma posible. E como foi esa semaniña? Como decimos que esa foi totalmente de vacacións, desconexión, non vos mandaron ningún traballo, nin nada, non? Sí, no meu caso aproveitei para facer un viaxe que tiña ganas de facer e cada un, pois, os que viven fora da casa, pois foron para a visitar as súas familias e un pouco cada un o que quixo para eso, para volver a cargar as pilas. Dicía eu que o parón por mor da disputa deste europeo das seleccións foi bastante grande, case un mes. Non sei se tiñades gañas xa de que voltara a Liga. Sí, aínda temos, aínda non comezou, pero sí, ben, non? Como che digo, que cargar as pilas de vez en cando para poder afrontar o que queda de temporada da mellor forma posible, xa que quédanos o que é a Copa, a fase final da Liga, para loitar por unha plaza neses playoffs que nos vai costar, porque está moi apretada a clasificación, e un pouco para poder afrontala da mellor maneira posible. E como ves este tramo xa que queda da Liga? Que expectativas tedes? Bueno, o obxectivo é o de todos os anos, non? Clasificarnos para o playoff, que, como che digo, este ano está especialmente complicado, bueno, facer un bo papel na Copa, que é a competición por excelencia que se nos dá ben e que sempre guardamos algunha sorpresiña para a Copa. Bueno, quédanos tamén a Copa Xunta, que o obxectivo é sempre ganala, un pouco, pois, ir competindo día a día e poder aspirar ao máximo. A Copa Xunta, que neste parón aproveitastes para xogar o partido contra o Pazos, estades clasificados para as semifinais. Non sei se vos veu ben tamén para non perder o ritmo de competición. Sí, tanto o partido de Copa Xunta como de que xogamos en Alba de Tormes, un amistoso, ben para coller outra vez boas sensacións, para que facer o equipo un poquinho máis compacto, está ben que retomemos os partidos antes da propia competición. Un partido de Copa, ademais que foi un resultado contundente pola vosa parte, 2-7 gañastes, ademais inaugurache o marcador con un gol. Como foi o encontro? Bueno, sabíamos que iba a ser un partido a priori fácil, pero que sempre se poden complicar. O exemplo de fai 3 anos que tuvemos que xogar acabar o partido a penaltis. Sabíamos que se podía complicar, queríamos poder gañar o partido, como quen di, nos primeiros minutos, empezando con ritmo forte. Bueno, nos 10 primeiros minutos creo que xa íbamos 3-0 ou 4-0. Bueno, despois o partido foi máis sinxelo, podemos practicar cousas que levamos facendo nos entrenamentos, coller un pouco as sensacións outra vez para retomar a Liga. Que importancia lle dades a este tipo de partidos? Por exemplo, a Copa Xunta. Vos queredela gañar tamén como se quere gañar a Copa de España e todo canto torneo esteades, non? Sí, a nosa máxima é tratar de gañar todo o que xoguemos, e a Copa Xunta non é diferente. Si é certo que nestes momentos e contra un equipo mellor, pois dunhas categorías inferiores, pois tamén a parte do resultado importante a forma que se gaña, non? Coller as sensacións esas boas para poder afrontar a reta final da Liga e para facer un equipo máis compacto de cara a partidos máis disputados. Pois este venres toca volver por fin xa á Liga, visita o Jumilla aquí o Multiusos de Sar, un equipo que é novo na categoría, pero que o está a facer realmente ben, está agora mesmo no 9º posto e ademais ídelo encontrar outra vez na Copa de España. Como ves? Sí, Jumilla está facendo moi boa temporada, quizás foi un pouco o equipo revelación, non? Do que vai de campaña.
Sabemos que vai ser un partido complicado, igual que foi alá. Alá perdimos o partido 3-1, foi difícil, un campo que apreta bastante a xente, bueno, aquí é o noso fortín, nós non podemos conceder puntos, perdimos contra o Barça, que en principio non, é un resultado que podes esperar, pero cada equipo que ven aquí ten que saber que é moi complicado sacar puntos, e máis nesta situación, no? que necesitamos unha vitoria canto antes xa. Porque xa mencionabas antes que levabades uns cantos partidos perdidos, iso estaba pasando un pouco de factura, necesitabades realmente un punto e aparte volver a retomar, a ver se retoma con vitoria? Sí, eu penso que estes partidos que se perden por mínimos detalles ou en momentos finales que fan que unha dinámica empeore, non? Que collas unha racha de partidos malos, veñen ben. A verdade é que ven moi ben volver a xogar e poder facelo pois, ganando mellor. Está costando moito esta temporada cumprir os obxectivos? Porque temporada tras temporada imos repetindo que o Santiago Futsal sempre se mete en todo e Santi Valladares sempre nos vai dicindo coidado que o mellor nalgún momento non pode ser porque as cousas están complicadas. É especialmente difícil esta campaña? Bueno, eu penso que casi todas son complicadas. Gracias a Dios ou gracias ao traballo que facemos, ano tras ano, pois conseguimos igualarnos ou superarnos, non? Pero, bueno, tamén estamos un pouco mal acostumbrados de que o Santiago sempre se meta en Copa, en playoff, que faga un bo papel na Copa, que gañe a Copa Xunta, e eso repetilo ano tras ano, pois creo que ten bastante mérito. Leva quizáis un traballo detrás que ao mellor non se ve por iso mesmo, que estamos tan acostumados que xa parece que sae todo só. Sí, desde logo, nós traballamos todas as semanas, mañán e tarde, para facer o noso traballo o mellor posible, e quizáis a xente, pois, hai xente que non valora pois todo o traballo que hai detrás, simplemente se quedan cos resultados. Pero, bueno, nós temos que chegar aos obxectivos que se marcan desde o principio da temporada e iso estamos. Falando de que adestrades mañán e tarde, non sei se os adestramentos van baixando de intensidade ou agora volven a subir de intensidade por isto de que estivestes un pouco parados e hai que volver con forza. Bueno, os adestramentos son máis ou menos sempre os mesmos, non? Quizáis agora no período este de preparatorio que tivemos agora no parón, pois quizáis que sí que aumentaron a densidade e o volumen de entrenamentos, pero eso venos ben, porque de aquí a un mes e pouco, temos unha competición que nos gusta, que queremos facer un bo papel e imos facelo seguro, porque somos o equipo de sempre, e venos ben cargar un pouco as pernas para chegar moi ben a esa competición. Tivestes como unha mini pretemporada, non? Aquí, agora no medio, parece unha mini temporada e pretemporada preparatoria para esa Copa de España, como dis que se vai a celebrar en marzo. Sí, para a Copa de España, un pouco tamén para o que queda de Liga, e tamén para volver a cargar as pilas, non? Que quizáis o verán movidiño que tuvemos indo a Kuwait, pois pasounos a mellor factura físicamente agora este último mes, e, bueno, volver a cargar as pilas para afrontar ao máximo o que queda. Non che preguntei nada sobre a Eurocopa, como decíamos, pois este parón veu producido por esa participación da selección española. Supoño que como xogador de fútbol sala que che gustou o deporte a seguirías un pouquiño. Non sei se foi unha sorpresa que España non puidera estar nesa final que disputaron, como decía, Rusia e Italia. Sí, bueno, unha sorpresa. A priori España é favorita, sempre é favorita, porque para min é a mellor selección, con grandísimos xogadores e que sempre compiten ao máximo, pero tamén é un pouco o conto de sempre, que nos teñen moi ben acostumbrados, métense sempre en finales, ganan, parece que teñen que ganar sempre, que non lle damos o mérito suficiente. E, bueno, eu creo que sí que é unha sorpresa, a pesares de perder contra Rusia, que para min é un auténtico equipazo, pero, bueno, dentro de 2 anos hai un mundial e sei que España vai dar a súa mellor cara e a ver se se pode gañar tamén. Ademais, na selección hai algún ex do Santiago Futsal, algún ex xogador.
Non sei que pensa ou que sente cando ve excompañeiros que están a ese nivel. Sí, a verdade é que moitos dos compañeiros que tivemos aquí, no caso de Raúl, mismamente, que foi o ano pasado, a verdade é que é un orgullo, non? Que en algún caso amigos incluso teus, pois que estén competindo a ese nivel. E, bueno, tamén che fai ver que co traballo poden chegar cousas boas bueno, é o que queda traballar. Bueno, refírome a estes xogadores porque foron xogadores que estiveron aquí tempo e que un convive con eles e logo veos aí nesas competicións e supoño que un pois dirá, bueno, pois mira, ti eres un xogador que leva un montón de temporadas xa no Santiago Futsal, creo que comezaches en infantís, se non me equivoco. Como foi toda esta etapa no Santiago Futsal? Agora que miras atrás, como valorarías? Porque aínda tes 20 anos, Sí. que parece que levas aquí toda a vida, pero porque empezaches de moi pequeno. Sí, esta é a 9ª temporada que xogo no Santiago Futsal, que anteriormente chamábase Lovelle. Bueno, de cada ano, pois, desde que empecé en infantiles, quédache máis que un partido ou unha liga que gañas ou unha copa, realmente co tempo que che queda, sobre todo nesas categorías inferiores, é a xente, non? Os amigos que fas, cos que teño contacto con prácticamente todos, os entrenadores que che fan mellorar todos os días. É un pouco que me quedo, non? Con toda esa xente que estuvo sempre aí, que me axudou, que fixo que agora poder estar no primeiro equipo e, bueno, e competindo con eles. Como te sentes no equipo? Senteste unha peza importante, pois por iso, porque ves da canteira, estiveches moitos anos, eres aínda moi novo, pero no Santiago Futsal sempre falamos que ao final os xogadores son todos moi novos, pero un pouco veteranos. Sinteste destacado no equipo? Bueno, eu creo que baixo o seu rol cada un aporta o máximo que dá, cada un sabe cal é o seu papel, as súas características, o que pode axudar ao equipo, e un pouco a importancia que nos dá o entrenador, pois cada un ten que saber o seu rol e eu intento aportar todo o posible bueno, quizáis sí que sexa máis coñecedor da filosofía coa que se traballa aquí que ao mellor unha persona que leva un ano, pero ao final todos se adaptan moi ben, este ano adaptáronse todos perfectamente e para poder competir contra calquera baixo sempre a nosa filosofía, non? Que che gustaría conseguir co Santiago Futsal? Xa tantos anos de traballo, supoño que xa terás gañas de que pase algo. Ainda que é difícil. Sí, un pouco tamén o que di sempre Santi, non? Que as cousas boas teñen que acabar chegando. A min, personalmente, gustaríame poder gañar unha copa aquí en Santiago. Eu creo que é a competición máis bonita, e para min é a competición por excelencia do fútbol sala español. E, bueno, pois cada ano, gracias ao traballo que facemos, temos a posibilidade, non? Esperemos que este ano pois poder facer un bo papel e, bueno, é o que che digo. Me gustaríame ganar unha copa, non? Co Santiago. Non sei se notas moitos cambios, moitas diferencias dunha temporada a outra. Ti que vas así escalando temporada a temporada, hai moito cambio ou máis ou menos segues unha trayectoria normal? Bueno, eu o primeiro ano que estuve contei con menos minutos, como é normal. Cheguei con 17 anos, para aprender, para mellorar todos os días. O ano pasado xa tuve un protagonismo maior gracias á confianza que depositou Santi en min, non? E cada ano pois me ir mellorando un pouquiño. Este ano creo que estou dando outro pasiño e pois seguir así e as cousas boas seguro que veñen. Bueno, pois a ver se veñen esas cousas boas, que malas xa hai moitos no entorno. Moitas grazas, David, por estar aquí e que o venres comece ben esta nova etapa, esta segunda parte da Liga, por dicilo de alguna forma. Gracias por atender. A vostedes, moitas grazas por atendernos, como sempre, e mañá voltamos con outro programa de deportes.